Benvidas a Pingando. Eu son Laura, xornalista, e invítoche a aprender xunto a min todo o posíbel sobre o ciclo menstrual. Ola a todas e benvidas un día máis a estas entrevistas. Hoxe estamos con Noemí García, que é a creadora de Media Laranxa, e tamén é a profe que está detrás de Galego para Boomers. Ola Noemí, moitas grazas por estar aquí. A ti por me convidares. O primeiro que te quería preguntar é que, como profe de galego, cales crees que son os principais obstáculos que atopamos en todo isto da normalización lingüística? Eu creo que unha cousa que moita xente non ten en conta é que, por exemplo, a miña xeración ou a xeración que veu anterior a min, na súa casa falábase galego, mas esas persoas non o falaban pois por prexuizos lingüísticos. O problema que hai agora é que os nenos xa non teñen na casa un referente de galego, porque os seus pais xa non lles fala galego, nin escoitan que falen galego entre eles. Entón, moitas veces chegas ás aulas, sobre todo en contextos urbanos, tes que tratar o galego como unha segunda lingua, como unha lingua estranxeira, porque non se saben conxugar os verbos, teñen moitísima falta de léxico. Por sorte, isto no rural todavía non acontece, mas sí que é moi diferente dar aulas nun centro ou noutro. E, sobre todo, algo que noto é a falta de bagaxe cultural que ten o noso alumnado. Hoxe mesmo estaba dando o tema da alimentación e uns alumnos non me sabían o que eran os grelos e as navizas, cando o prato estrela do noso país é o lacón con grelos, por exemplo. Entón, noto que se está perdendo moito iso. Entón, xa non é só dar lingua, senón que é dar historia, dar a nosa cultura. E aí os profesores de galego temos moito que facer. Sí, a verdade é que sí. Sorpréndeme moitísimo o dos grelos e as navizas, porque aparte non sei, a comida e a alimentación pareceme o máis básico, porque é algo que facemos todos os días e que se podería ter esa bagaxe igual nun vocabulario que non sei máis estrano ou que non utilizamos todos os días, podemos ter máis dificultades, pero na alimentación, que é o que dis ti, o lacón con grelos, creo que o coñece todo o mundo, ou polo menos era o que pensaba ata agora. Claro, é que ás veces das por sentado que van saber cousas e resulta que non. Eu entendo, por exemplo, que non saiban o que é unha robaliza, por exemplo, ou que, eu que sei, que non saiban que se di agar-agar no lugar de agar-agar. Entendo, porque nos supermercados tampouco teñen esa información. Mais si hai o factor cultural que moitas veces non se ten en conta, está desaparecendo e como profes temos que recuperalo. Por iso eu nas miñas aulas emprego moitísimas novas tecnoloxías e sobre todo a música. Eu sei que se lles poño unha muiñeira, pois seguramente lle interese a un, a dous, mas se, por exemplo, lle poño o vídeo das Tanxugueiras, o novo videoclip de Midas, e ven a roupa, ven a vestimenta, ven que hai xente con un ritmo urbano que está bailando unha muiñeira, conectan. Entón, moitas veces, máis que dar gramática, temos que pararnos e dar outras cousas que son exactamente igual de importantes. Sí, como conectar coa súa realidade, porque moitas veces parece como que o alumnado vive nunha realidade e o profesorado noutra. Creo que son realidades que deberían estar conectadas e comunicadas, precisamente. Exacto, eu algo que intento achegarlle é que pódese vivir perfectamente en galego, só que hai que ter vontade. Se eu, por exemplo, gústame o Among Us, pois teño que saber ou teño que coñecer que hai youtubeiros que están facendo directos xogando ese videoxogo ou canles en Twitch que o fan. Entón eu fago como de mediadora entre a realidade que eles descoñecen e a súa propia realidade. Saber que hai videoxogos en galego, que hai un trap en galego, que hai reggaetón en galego, que se queres escoitar música electrónica podes, que non só ese folclore que moitas veces aparece imposto, sobre todo na televisión, que vese como galego algo para a xente maior, que son que falan 4 vellos. Non, hai unha comunidade que está traballando moito pola lingua, entón eu intento, pois iso, achegarlla.
E que vexan que o galego é unha lingua que se pode falar con 80 anos, con 14 ou con 25. Con respecto a isto, notas que hai como máis interese entre a xente nova por crear precisamente estas realidades en Twitch, en diferentes plataformas, digamos, máis modernas? Sí, eu creo que non só do confinamento que apareceron moitísimas cousas, mas xa dende un pouco antes a xente está moi involucrada e quere contidos en galego. Porque, por exemplo, cando eu era adolescente, o xabarín xa non me interesaba porque xa era máis maior, tampouco os contidos da TVG me interesaban, entón, que vía? Non tiña esos referentes. Entón, agora cada vez empezan a aparecer máis, ademais de moita variedade e calidade lingüística, porque moitas veces pensamos que non temos un bo referente, pero si hai moitas canles que están moi ben e hai que fomentalas, porque iso é algo que lle falta ao galego, un respaldo que veña de atrás, que che apoien, que che den publicidade, que a xente te coñeza. Entón, eu o que che decía antes, son como a mediadora entre youtubeiros e rapaces de 12, 13 anos. Bueno, xa o dixen cando che presentei, pero este curso iniciachedes o proxecto este de Galego para Boomers. Un pouco cal era o obxectivo, aínda que supoño que vai ligado con todo isto, pero cal era o obxectivo inicial e como foi evolucionando? Eu cando cheguei en setembro ao instituto, tocoume dar primeiro da ESO. Alumnos aos que o galego non lles interesaba nada, que vían o galego como iso, lingua de xente maior que non ten futuro, de que non hai cousas guais en galego. Entón, no primeiro trimestre, intentei desbotar todos esos prexuízos, ensinarlles xente nova falando galego, diferentes proxectos nos que había, mas iso non é suficiente. Eles teñen que ver que o que fan serve para algo. Entón, un rapaz de 12, 13 anos, que iso do que sabe un montón? Pois de palabras que veñen do inglés, de palabras relacionadas coa cultura pop, coas redes sociais, coa música. Entón, o que fixen eu foi darlle voz, encauzar iso pois cara a lingua. Que hai videoxogos, por que non podemos inventar ou adaptar palabras á nosa propia lingua? Entón, así foi un pouco como xurdiu o Galego para Boomers. Iso, darlles o protagonismo a eles, que creasen palabras e, sobre todo, que se desen conta de que eles, con 12 e 13 anos, tamén poden ser mestres para persoas máis maiores. Por exemplo, os seus pais o mellor non saben o que é pana, o que é facer un stream ou cousas así, entón, eles dicen, ai, sabes que agora, que sei, fulanito sabe isto grazas a min? Entón, síntense protagonistas e o que fan ten un sentido, que a xente lles interesa. Cando chegamos aos 1000 seareiros, estaban, profe, somos famosos. Eu, sí, porque estades facendo algo moi importante. Entón, é iso, ver que o que fan non só queda no caderno da materia de lingua galega, senón que fora das aulas ten un contexto que o apoia. Ademais, a xente demanda este tipo de contas. Entón, creo que ás veces é necesario sair das 4 paredes do instituto e achegar o galego á sociedade. É que escoitoche falar e pareceme super guai, de verdade, e ademais é que parecenme que as túas clases teñen que ser tan dinámicas e tan entretidas e que realmente che aportan un valor que o que dis ti. Logo, estes rapaces van a recordar sempre, creo eu, porque é algo iso que se queda na memoria e ademais que se queda como un bo recordo que lles fixo sentir ben, porque moitas veces como que nos quedamos cunha materia porque o pasamos fatal, porque non conseguimos sacala, porque se nos atraganta todo, pero realmente o que ti fas é que se queden co recordo, pero co recordo bo. Exacto, porque algo que creo que é moi importante é que o que aprendas teña un valor na vida real. Entón, eles, cando ven que o seu traballo é recoñecido, síntense como importantes, a súa autoestima aumenta, non é só estou facendo un exercicio porque quero sacar o 5 e al aprobar, non. Hai xente que está esperando por esas palabras, ou xente que interactúa con eles. Outro día, un profesor de Nova York que se chama Andy,
escribiunos: hola rapaces, podedesme decir como se di esta palabra en galego? Entón, claro, eles síntense, estamos falando cunha persoa de Nova York que quere saber como se di isto en galego. Entón, claro, a maneira de aprendizaxe non ten nada que ver. Facendo como aprendizaxe significativa é super importante. E moitas veces pregúntame a xente, mas realmente con isto aprendes? Están aprendendo un montón. Aprenden categorías gramaticais, se un verbo, se un substantivo, se un adxetivo, aprenden a redactar unha linguaxe máis culta que a que poden ter eles no seu día a día. Entón, creo que é iso, creo que é un bo proxecto e aprenden sen se dar en conta. Entón, creo que iso é importante, porque fan algo que lles gusta, que lles motiva e ao mesmo tempo pois aprenden e melloran lingua. Unha das cousas que máis me gustou foi: profe, sabes que agora nos falamos entre nós por Instagram en galego? E dixen eu, genial, chicos, ese é un paso adiante. Entón é como que así orgullo que me sube moito cando me din estas cousas. Sí, a ver, xa se nota no sorriso que estás super orgullosa deles. Bueno, a dinámica de escoller as palabras e todo isto, como facedes? Nos, claro, temos que avanzar noutros contidos, temos que dar tamén literatura e máis cousas. Entón, nos cada 15 días temos a reunión do proxecto. Esa clase normalmente coincide a martes e dedicámola a iso. Facemos unha chuvia de palabras onde eles propóñenme cousas, por exemplo, profe, isto de moda que non sei que de París, entón imos apuntando. Por exemplo, non sei que youtuber dixo tal palabra, entón nos apuntámosla. E a partir de aí fago unha escolla, porque, por exemplo, insultos ou palabras malsonantes, ese tipo de cousas non as admito. Mas entón, diso fago un cribado e despois cada persoa escolle. Pois eu quero facer esta, eu tal. Entón, poñolles un calendario e cada día publicase a entrada de unha persoa. Despois facemos unha posta en común de, por exemplo, eu creo que facheiro significa isto. Pois non, eu creo que significa outro. Entón facemos esa posta en común e digamos que o significado global traballámoslo entre todos, mas despois cada un ten que facer a definición e despois completar esa definición cun exemplo. Jolín, é que de verdade pareceme super guai. Bueno, personalmente ti tamén tes o proxecto de Media Laranxa. Como xurdiu para ti combinar a cociña e receitas coa lingua? Eu teño dúas pasións. Unha é a lingua, eu son filóloga por vocación, e outra é a cociña. A min gustame moito, pois, hai unha receita viral, pois, probala. Entón, eu buscaba en galego, nas poucas canles que había daquelas, e non atopaba o que a min me interesaba. Entón, dábame moitísima rabia e dixen, non, isto non pode ser. O galego é unha lingua válida para todo, entón, se eu quero aprender a facer o café de Algona, quero que haxa esa receita na miña lingua. Entón, así empezou. Mais quería involucralo pois coa lingua, con mellorar a nosa calidade lingüística, porque moitas veces escoitamos na televisión xente que o mellor pois cometer os introduces españolismos, non. Eu quería converterme nun referente. Da mesma forma que cuidamos a nosa alimentación e que miramos os azúcares, as graxas, os azúcares, perdón, e todo iso, por que non imos cuidar a lingua? Se non é freidora, que é fritideira, ou non é, eu que sei, non é as legumes, senón que son os legumes. Entón eu quería iso, apostar pola lingua e polo valor. Que despois as receitas son sinxeliñas e aptas para todo o mundo, mais para min o valor que ten é a calidade e o mimo que lle intento dar á lingua. Non, é que aparte notase moitísimo nas fotografías e nas ilustracións que non sei se as fas ti, pero notase que está super coidado todo. Fogo seu con un programa e si, foi como todo moi autodidacta, eu non tiña ni idea de ilustración ni nada, entón aprendín, despois moita xente quere que faga unha canle de YouTube, que suba esas cousas, mas non tampouco teño moita idea de editar, entón, pouco a pouco, mas gústame moitísimo o feedback que recibo, por exemplo, eu sublo, por exemplo, a semana pasada que subín chícharos que ten as outras sinónimos como herbellas ou herbellos,
ou pericos, e a xente gústame moito que interactúe e dígame, ai, pois eu son, por exemplo, da Fonsagrada e digo Herbellas, eu son a da Costa da Morte e digo tal. Entón, ao final, creamos como unha comunidade super bonita e aprendemos moitísimo. Mais dun montón de cousas. Na miña zona dices así, na miña outra así, entón aprendemos. E creo que eso é importante. O galego normativo está moi ben, mais temos unha riqueza lingüística e dialectal que hai que poñer en valor. Entón, é iso o que intento. Moitas veces non todas as palabras veñen no dicionario, entón hai que darlles tamén valor a iso, as formas dialectais que empregaban a nosa avoa, evidentemente nunca confundir con castelanismos, mas sí, creo que é a nosa riqueza e que non se debe perder. Sí, é que aparte é moi guai iso ver como muda a palabra, pero mantendo o seu significado dependendo da zona. A min eso pareceme super interesante. Tamén me parece super interesante o que dis de que buscabas ese contido e como non o atopabas, fixéchelo ti, porque creo que é algo moi habitual que cando queremos un contido moi concreto e non o atopamos, acabamos facéndolo nós. Exactamente, porque creo que se eu teño esa necesidade, o mellor outra xente tamén a ten. E o mellor unha persoa por falta de recursos ou por falta de tempo non pode. Entón, se eu podo, teño ganas, é algo que me gusta, porque non? Eu non pensaba tampouco que iba a chegar a ter a comunidade que teño, empecé, pois iso, cos meus 4 amigos que me seguían porque me tiñan cariño, e ao final, pois, formamos algo bonito. É que, aparte iso, que creo que se percibe moito cando fas algo porque che gusta e porque realmente é algo que desfrutas, entón creo que a xente sí que percibe esas cousas. Sí que as percibe. E despois sempre che recomendan cousas, que é algo que é o que che falaba antes de recibir feedback, de facer comunidade. Por exemplo, teño moita xente que me sigue dende a diáspora. Entón dime, aquí en Alemania dicimos isto, temos esta tradición. Ou recoméndoche moito que vayas a tal sitio porque podes probar tal cousa auténtica. Entón, como digo, eu Media Laranxa, si subo as fotos, mas é unha comunidade que é de todos. Aprendo moitísimo. Hai xente que é filóloga que tamén me segue, e dime, por exemplo, subo a etimoloxía dunha palabra. Pois inglés dices así, e despois ten relación co francés, entón imos creando cousas super guais que creo que lle interesan a todo o mundo. E que aparte que aprendemos. Nada, o que te ia dicir é que tes como estas dúas vertentes de poñer receitas e logo aparte os erros estos e os castelanismos. Entón, como que tes comunidade por ambos bandos, xente que desfruta e que lle gusta cociñar e aparte máis filólogas que lles interesa esa etimoloxía da palabra. E bueno, xente que lles interesa ambas cousas, claro. Sí, mas teño as dúas vertentes, mas creo que van ligadas entre sí. Creo que non podemos separar unha cousa coa outra. Mas falando das receitas, por exemplo, o que te dicía antes, nun país fais así, noutro país fais de outra maneira, ou, por exemplo, xente que é da Argentina ou moita xente que me sigue de Venezuela e dime, tes que facer este prato porque viña das miñas costumes, ese tipo de cousas encántame. Hai veces que dame mágoa non chegar a todo porque coméntame moita xente, intento comentarlles a todo, mas sí, creo que é iso, que aprender é o fundamental e, sobre todo, que todo o mundo ten que aportar algo. O mellor na miña casa a tortilla faise con cebola, na túa faise sen cebola, e tamén podes ensinar algo e aprender. E creo que iso, que falar, que comunicarnos é fundamental. É que creo que como o que teñen en común os teus proxectos, que como que intentan que todo o mundo sinta que ten algo que aportar e que compartir, e creo que aínda que podes pensar que son cousas bastante diferentes, aínda que ambas están relacionadas coa lingua,
pero que parecen proxectos totalmente diferentes e logo realmente sí que teñen iso en común da comunidade e do feedback que comentas. Sí, porque unha persoa non o pode saber todo. Eu mellor sei moito de lingua, mas non sei nada de deportes. Mas por que non podo aprender a través de unha rede social? Hai que quitar ese prexuízo de que as redes sociais son un ben a posturear. Non, podes darlle un valor engadido. É o que dis ti, por exemplo, os meus alumnos, que pensas ti, das rapaces de 12, 13 anos, que me van contar a mí esta xente? Pois sí, a mellor esta chavalada que ao principio podes dicir tú, pero non saben nada, saben moito e teñenos moitísimo que ensinar e teñen, quizáis, outros valores que ao mellor non coinciden cos da xente de diferentes rangos de idade, mas sí que teñen algo innovador e cousas que aportar. Por exemplo, os videoxogos. Depende de como os trates, teñen as súas cousas malas, mas tamén teñen moitísimas cousas boas. Entón, eu intento que les ensinen os demais e eu intento ensinarlles a eles. Entón, creo que aprender é o máis bonito e, sobre todo, escoitarnos os uns aos outros. É que tendemos como a polarizar as cousas, como que os videoxogos son ou malos ou bons, as redes sociais son malas ou boas. Se os nenos están na escola para aprender, non poden ensinar. Temos como esta dicotomía aí. Exacto. Eu creo que hai profesores con metodoloxías tradicionais que son superbos, mas eu creo que hoxe en día non podemos pretender que estean 6 horas na súa cadeira co seu caderno atendendo, escoitando e tomando apuntes, porque non é só recibir, senón que tamén temos que dar, hai que darlles voces, porque eles teñen moitísimo que dicir e moitísimas opinións superinteresantes. Eu sempre digo, as mellores clases son as que xorden, non son as que eu preparo. Un día estábamos lendo un texto sobre o primeiro ebook que fixo unha profesora de Ferrol, bueno, libro electrónico, que non se pode denominar ebook. Bueno, polo que poñía o texto. E ao final, puxenlle unha imaxe e dicíame, pero esta señora parece moi maior para ser profesora. Eu dixenles, pois estarías cerca da xubilación. Entón dixo, ai, pois pareces a miña avoa. Entón, como que o tema desviouse do primeiro libro electrónico e empezou co tema da idade. Entón, un empezou, ai, é que a miña avó ten 54. Pero como que a túa avó ten... Bueno, empezamos a falar da idade e acabamos falando do aborto. Entón, tuvemos un debate superinteresante sobre métodos conceptivos que dices tú, como que pasamos do ebook a isto? Mais falar é importante, comunicarnos, resolver dúbidas, facer preguntas. E creo que lles temos que dar voz. Porque eles teñen moitos que falar e nós tamén temos moito que aprender. Eu, por exemplo, cando eu ao instituto, eu teño 25 anos. E hai menos de 10 anos que eu estaba nun centro de secundaria. Mas había moitos tabús. Eu, por exemplo, relembro levando o teu terreo a primeira vez que tive unha charla de educación sexual con 15 anos, veo unha rapaza para ensinarnos como colocar, por exemplo, un preservativo. De 20 tantos que éramos, só unha persoa se atreveu a sair e poñer un preservativo. Entón, claro, eu lembro ese recordo de ter tabús de este tema non se fala, teño a regra, non o vou dicir, mas os meus alumnos non. Contan abertamente, teñen moitísima naturalidade, queren aprender. Por exemplo, o tema da regra do período, os nenos varóns saben moitísimo, cousa que, por exemplo, na miña idade era algo que non se falaba, era un tema tabú, mas agora non. Entón, encántame que 10 anos despois esos estereotipos se vayan rompendo. Sí, totalmente. Bueno, que sobre as charlas esas de educación sexual a min parecenme horrorosas. Pero para que te fagas unha idea, eu teño 23 anos e nin sequera tiven unha charla desas, que non sei que peor, se ter unha charla illada nun momento super puntual ou que sexa un tema que nin sequera se toca. É que eu lembrome de pasar vergoña cando me estaban contando un plan terradrágame, mas porque claro, iso era un tema tabú. Non se falaba diso.
como, por exemplo, eu que sei, necesitaba mudar a compresa, en plan en secreto coa miña amiga, de, por favor, non lle contes a ninguén, que ninguén se entere. Mas agora non, agora é como, bueno, ainda temos moitísimo que prexuicios que Sí, desbotar, e totalmente. moitísimo que traballar iso. Mas eles víveno cunha liberdade que eu, por exemplo, non tiña. Encántame velo, encántame resolverlles dúbidas de se hoxe non falamos do verbo, bueno, non pasa nada. Dedicamos outro día, mas creo que os profes moitas veces somos a figura de referencia, entón hai que tratalo como algo natural, como algo que nos pasa a todo o mundo, e sobre todo iso, tratalo como con a maior naturalidade posible, porque eles demandan, non? Unha cousa que me dixo no seu momento marcoume moito foi: profe, que eu isto non lle podo preguntar aos meus pais, pero a ti sí, porque sei que ti non me vas dicir nada. Entón, claro, aí paraste a pensar de non só son Noemí, a profesora de galego, senón que son alguén en que confían. Entón creo que crear hai que ser un bo referente e sobre todo iso, se teñen dúbidas, resolvelas, porque ao final estamos creando cidadáns. Entón, ás veces, que si o currículo é superimportante e hai que dalo, non digo que non, mais ás veces hai que crear persoas e intentar mellorar o noso mundo o máximo posível. Sí, é que xusto estabas dicindo eso, viñaseme a cabeza que moitas veces se escoita, non, é que os rapaces veñen ao colexio ou instituto a estudar, educar teñen que vir educados da casa. Vale, seguramente sí, pero ti non sabes a situación que teñen na súa casa, entón o mellor precisan que no colexio ou no instituto lle dean esas ferramentas para poder para poder estar educados e para poder estar educados en sociedade, porque é o que distí, que ao final estamos educando cidadáns. E que sí, que todo o mundo debería ter eses referentes na súa casa, pero isto non sempre é así. Exacto. Eu só levo un ano sendo profe e se algo aprendín é que non se pode dar nada por sentado, porque ti o mellor pensas que isto o viven na casa, que saben perfectamente calquera cousa e resulta que non, porque hai familias de todo tipo, de toda índole, e ao final tes que conseguir que todos poidan acceder á mesma información. Entón, é o que che digo, se hoxe non damos esta clase sobre gramática, non pasa nada. É importante que saiban que é a menstruación, como funciona, que non hai ningún problema, que tanto rapazas como rapaces temos que saber o que é, tratalo como algo natural, e xa está, e que podémonos pasar tampóns, compresas ou o que for, sen que fose contrabando. Entón, Sí, é que xusto iso, parece que é contrabando. Bueno, precisamente iache preguntar, porque sabía que nas túas aulas intentabas precisamente fomentar este diálogo e centralo moitas veces en temas de educación sexual e todo isto. Dende a túa perspectiva, aínda que só leves un ano dando clase, cal crees que é o nivel de educación sexual que hai nas aulas? A túa percepción, digamos. Eu creo que é baixiño, mais moito maior que, por exemplo, cando eu estudaba. Eu, na miña época de bacharelato, só tiven esa charla. Evidentemente, eu tiven a charla, se se pode chamar de alguma maneira. Chamo a charla porque eles mesmos din, pois a mí os meus pais nunca se sentaron comigo. Entón, claro, a mí iso xa me chamou a atención. Eu, por exemplo, dende pequena foi como un trance onde che van explicando pouco a pouco as cousas, non ten que vir unha persoa de fora a ensinarcho, mais iso non en todas as familias hai esa charla. Entón creo que hai que tela. Eles teñen como a información superficial, saben que, por exemplo, tivemos un debate moi interesante sobre aborto. Cando foi, por exemplo, a aprobación do aborto en Argentina, coincidiu esa semana e pareceu moi interesante. Entón, claro, eles saben que existe o aborto, mas ao mellor non saben
que facer para non chegar a ter que abortar. Entón, aí falamos dos diferentes métodos anticonceptivos, a eles sorprendeulles moito. Entón, é como que saben o básico, como o titular, mas non saben a noticia. Entón, eu o que intento, que saiban a noticia e que teñan a información e despois eles escollen. Mas tanto para eles como para elas, porque saltábame un, pero que iso sempre vai perxudicar máis a rapaza. É por qué? Entón, é como que sempre lles pregunto, é por qué? Ás veces pénsanse que, por exemplo, o tema da píldora, o tema das hormonas, que é algo que a eles al principio non lles interesa e como, bueno, eso non vai comigo, mas non, eles demandan esa información. Por que funciona isto de tal maneira? Ou por que a píldora funciona como funciona? Podo non tomar a píldora? Porque ten moitos, por exemplo, eu leveilles o extracto con todos os efectos secundarios que hai. Entón dixen, tamén hai métodos para vos. Hai, por exemplo, a vasectomía reversible, ou cousas que, por exemplo, o tema do preservativo, que xa non é só do embarazo, senón non contraer ninguna enfermidade de transmisión sexual. Entón, claro, cando lle falas de enfermidades, de que xa non é só o embarazo, senón que hai outras cousas detrás, é como que todos son oídos que che están a escoitar. Entón, ese altofalante que somos temos que aproveitalo e darlle a máxima información posible, porque hai moitos que con 16 marchan e o mellor non teñen outra vez unha oportunidade de falar cunha persoa coa que teñen confianza e preguntarlle isto. E internet axuda moito, mas non sempre é a mellor fonte de información. Entón, eu intento crear cidadáns, crear persoas e, sobre todo, ver que poden confiar en min, que eu tamén confío neles, que Galego para Boomers é o seu proxecto, non é o meu. Entón, iso, intento crear unha comunidade. Claro, é que aparte que dicías que así poden como sentir esa confianza para preguntarche cousas e sobre todo pareceme super importante o que dis de que ti lles preguntas é por qué? Porque moitas veces como que caemos nos típicos estereotipos, pero en canto alguén nos di e por que isto é así, pensamos e dicimos, pois o mellor non ten tanto sentido, ou o mellor sí que teño que darlle unha volta e pensar por que estaba pensando así. Exactamente. Este luns foi o 8M. Entón, resulta que na miña clase son máis rapaces que rapazas. Entón, eu poña situacións. É porque, por exemplo, a un neno, por que ti te sintes así? É porque esta túa compañeira non se sinte igual? Entón, non buscábamos o comentario fácil de eu pola noite non podo ir soa, sempre me ten que non, íamos o porqué da situación. Entón, creo que é así como realmente se dan conta e buscan solucións. Porque se só che din as cousas, o que che dicía antes, o titular de, por exemplo, as rapazas é máis inseguro que vayan soas pola noite camiñando pola rúa. Vale, é inseguro, pero por que é inseguro? Entón, iso, imos a fonte da información e creo que iso é fundamental. Eu sempre te pregunto por qué? Por qué? Entón, é a forma de pensar e facelo reflexionar. Isto é outras cousas que penso que é importante. Claro que é importante darlle esa información, pero creo que é máis importante aínda danlle as canles polas que eles mesmos poden chegar a ela, facer cidadáns que pensen, cidadáns reflexivos, que o mellor non se promove o suficiente, creo que é importante. Sí, é como os debates, é super importante debater. Sí, totalmente. É que é o que dis que o mellor con 16, 17 marchan, non volven ter a oportunidade, ao final tío que intentas é darlle cousas que sirvan para a vida. Simplemente se quedan no titular. Creo que agora mesmo estamos nun momento no que os titulares non contan nin a metade, nin realmente o que vai dentro da noticia, que simplemente buscamos ese clic. Canto máis podamos exageralo, canto máis chame a atención e todo isto, mellor. E si, totalmente super importante que entendan que teñen que profundar nas cousas e fomentar este pensamento crítico. E sobre todo, non quedarse co que che din,
senón buscarse que che din é verdade ou non. Porque eu, por exemplo, tamén fago un xogo con eles, por exemplo, damos unha cousa nova e digo, pois, unha barbaridade. Entón, estou esperando a que me digan, profe, estaste confundindo, que non é así. Entón, creo que iso é super importante, que non, polo que diga, se eu digo isto, en plan, vai a misa, isto é verdade. Non, esta é a miña opinión, mas o mellor eu estou errada. Entón, creo que é importante. Sí, e aparte iso pasa moitísimo cos profes, que o que din ten que ser verdade sí ou sí. Creo que poucas veces se fai este cuestionamento, ou polo menos cando eu estaba no instituto, creo que ninguén se cuestionaba se o que nos estaban explicando era verdade ou era mentira. Ou unha equivocación, que é o que dis, tampouco ten por que ser mentira, en plan, vou vos contar unha mentira así super a propósito, non, os mestres tamén se poden equivocar. Exactamente, porque somos humanos. Por exemplo, agora que estamos cos tipos de versos, esas cousas, por exemplo, verso de 8 sílabos, o mellor digolle en decasílabo. En plan, digo yo mala posta para que diga, pero, profe, isto que estás dicindo, estaste confundindo. E iso creo que é importante, e sobre todo que te vexan como unha persoa accesible, que che poden dicir pois o que queiran e que non lles vas botar a bronca. Porque iso é outro dos erros que hai na sociedade. Se unha persoa non sabe algo, non hai que tratar de ignorante, ti non sabes nada, eres un pailán, ou botarlle simplemente a bronca. Non, hai que saber por que nesa persoa non sabe iso, porque está errada, e axudalo a que busca cade esa información, mas non botarlles a bronca de por sí. Cada persoa ten o seu modo de facer, o seu modo de dar aulas. Mas eu creo que somos persoas, evidentemente sempre son se hai que botar a bronca, botoa. E máis, hoxe boteina, despois non me fan os deberes. Mas creo que é importante falar, comunicar, da mesma forma que a comunicación entre as familias é fundamental, a comunicación entre a parella é fundamental, tamén eu entre profesor e alumno. Sí, é que coincido totalmente, pareceme super importante. Bueno, pola miña parte eu non teño ningunha pregunta máis. Non sei se queres comentar algo máis ou incidir en algo que dixeras. Eu creo que foi o que dixen ao principio de todo. Os nenos, os adolescentes teñen moito que ensinar, nos moito que aprender, e que falando, sendo persoas accesibles, sen ganas de discutir, senón simplemente falar e ensinar, creo que como sociedade creceremos. Creo que o galego non se pode ver como unha lingua dos nosos antepasados, senón que hai que darlle un futuro. Dende aquí quero agradecer a toda esta xente que está facendo un traballo enorme en YouTube, en Twitch, contas como as túas, que nos ensinan moitísimo. Ese é o futuro da lingua. Eu quero poder ter calquer contido, ter acceso a él. Entón, parabéns a ti pola túa conta. Iso, que estou moi contenta da comunidade, que non só facemos en galego para boomers ou que fago en Media Laranxa, senón a comunidade de xente que aposta polo galego, que aposta pola lingua, que o galego ten futuro, e o futuro somos nós. Entón, ou facemos nós ou isto acábase. Entón, iso, gracias a todos, gracias a ti especialmente por darme este espazo para poder falar, e iso. Que bonito. Pois nada, moitísimas grazas a ti por acceder á entrevista e tamén por contar tantas cousas interesantes. Se non queres perderte ningunha entrevista, suscríbete a Pingando no teu reproductor habitual. Recorda que tamén podes seguirme en Instagram, @pingando_gal. Moitas grazas por chegar ata aquí.